Ribadumia e Sanxenxo son dous dos 13 concellos pontevedreses entre os que a Deputación de Pontevedra repartirá os 2,7 millóns de euros do Plan Máis Provincia aprobados esta mañá na Xunta de Goberno Provincial. A traballos, pois estamos a falar de conservación e mantemento de camiños, actuar en infraestructuras deportivas, mellora de parques infantís ou acometer obras de rehabilitación enerxética. Isto no conxunto e a grandes rasgos nestes 13 concellos para os cales hoxe aprobamos investimentos. Investimentos que temos aprobados xa algo máis de 26,5 millóns de euros do total do Plan Máis Provincia, que ascendía a 48,2 millóns de euros. Ribadumia recibirá case 170.000 euros que destinarán a reparación e mellora dos parques infantís da Praza do Concello e do Centro de Barrantes. A achega de Sanxenxo, pola súa banda, acadará os 500.000 euros. Que vai a contar con $500.000 para cometer dúas humanizacións, unha dun camiño en Arra e outra na contorna do pabillón de Baltar. Ademais, o Concello de Sanxenxo recibirá outra chega provincial, desta volta no marco do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Acadará os 108.000 euros destinados a mellorar o campo de fútbol de Noalla. En concreto, vanse realizar dúas actuacións. Por unha banda, ampliar e remodelar a cuberta da zona da grada para protexer aínda máis, se cabe, das choivas e tamén a sustitución das luminarias LED, que vai a mellorar a súa eficacia e eficiencia enerxética. No marco do Plan Máis Provincia, desta volta na liña 3 dirixida ao fomento do emprego, aparece outro concello do Salnés entre os máis beneficiados. Trátase de Vilagarcía, que recibirá 280.000 euros para a contratación de 35 traballadores.